Estamos visitando as obras de reposición dos daños ocasionados no Porto da Guardia nos temporais do pasado 2 de febreiro e estamos contemplando precisamente agora o grado de execución das mesmas, tanto no que ten que ver coa reposición de bloques que foi dañando, que foi movendo o temporal, como a propia fase de reforzo, porque esta obra ten tamén unha fase de reforzo da propia escollera, do propio manto de protección da estructura central, e estamos contemplando tamén no que é o espaldón, a nova sección do mesmo, que gana 3 metros respecto ao que estaba, non? E que isto vai a supoñer, lóxicamente, unha maior protección e unha maior resistencia aos temporais. Iso é o que estamos comprobando co personal da empresa e, bueno, tamén estamos contemplando que eu creo que compre decilo a extrema dificultad de facer os traballos porque o espacio para moverse, para fundir según que bloques ou para meter maquinaria é mínimo, co cual eso fixo que algúns dos bloques, os máis grandes, os de 130 toneladas, se tuveron que facer in situ é no lugar onde van a quedar colocados, traballos previos de acondicionamento da base e de colocación do propio encofrado. Eu creo que ao final a obra, que está orzamentada prácticamente nun 1.000.000 de euros, vai a supoñer unha mellora importante do sistema do abrigo deste porto. Non se pode decir que sea algo definitivo, porque a forza naturaleza actúa como actúa en moitas ocasións, pero eu creo que é unha das actuacións que desde a Consellería do Mar e desde Portos de Galicia máis importantes nos últimos anos e, sobre todo, máis importante nun peirao como da Guardia, que necesitaba este tipo de protección para abrigar a dársena. Falábamos coa empresa responsable dos traballos que nos próximos meses estarán rematados. Hai que ter en conta que boa parte dos traballos están relacionados coas condicións do mar, con determinadas cuestións climatolóxicas que fan que se deba traballar con moita cautela. Hai un plan para en casos dos oleaxes que se producen aquí, e, bueno, eu queríamos precisamente dar a visita para ver como está relacionado. Xa nos alegra que xa se ha recuperado parte desta zona de espaldón que foi derruído e que, bueno, os traballos teñen un grado de desenvolvemento moi aceptable, pero, como xa dixemos no seu momento, son varios meses os que vai levar a execución da obra e todavía os que restan. Despois hai algunhas actuacións menores tamén, que xa van ir complementarias do que estamos falando, e xa digo, eu agradezco como sempre a compañía dos representantes da corporación, do goberno municipal e da cofradía en esta visita que fixemos, e que, bueno, eu creo que vai un plazo razonable de tempo en que vai estar cerca do 1.000.000 de euros, 1.000.000 de euros aproximadamente, un poquinho menos, e o prazo de finalización será no vindeiro outoño.